Despois de realizar un percorrido polas instalacións da conserveira que resultaron danadas polo incendio e manter un pequeno encontro cos responsables da compañía, o titular do goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, mostrou o seu apoio incondicional ao grupo empresarial, do que destacou a súa fortaleza e capacidade. O apoio inequívoco do goberno a Gealsa, a súa plantilla, os seus propietarios, porque é o mesmo que apoiar a conserva galega, que apoiar o Concello de Boiro, a Concello de Pobra, que apoiar a 5.300 familias que traballan nesta compañía, que factura uns 700 millóns de euros ao ano, que está dentro das 25 empresas máis importantes de Galicia e está dentro das primeiras empresas no mundo da conserva. Ese apoio inequívoco é un apoio interpretando o sentir da maioría de Galicia, porque a maioría de Galicia, cando ve marcas tan propias, tan identitarias como Rianxeira ou Escurís, é a nosa historia, é a nosa forma de traballar e é unha das marcas que máis se identifica con Galicia e, sobre todo, con Galicia calidade. O presidente da Xunta quixo aproveitar tamén a visita para destacar o labor desenvolvido polos equipos de extinción, que permitiu, despois de case 7 horas de arduo traballo, poder salvar a maior parte das instalacións, algo impensable nun primeiro momento. Quixera agradecer a todas as persoas que traballaron na extinción. Foron máis de 60 profesionais que por terra, por mar e por aire intentaron e conseguiron controlar un lume que amenazaba a totalidade da factoría. Sin esa coordinación e sin ese compromiso e sin esa valentía non sería posible hoxe estar nestas instalacións e probablemente estaríamos nun sinistro total de unha compañía como Gealsa. Comprenderán vostedes que perder Gealsa é perder unha parte da nosa historia.